Pois sí, Alfonso Daniel Rodríguez Castelao va ser o protagonista da nosa portada do número 18. Claro, a ti, que te estamos recordando moito neste ano Castelao, cando fai 75 anos do teu pasamento. Ti, que fuiches un grandísimo escritor, un debuxante maravilloso, que como bo médico nos fixeches reflexionar sobre a importancia das cousas da vida. Sempre en Galicia nos deixaches para o noso deleite. Bueno, pois ali estaremos disfrutando deste home, desta portada que vai ser o protagonista do noso número 18, pero o protagonista tamén, quen será o que dibuixou isto? Quen será? Coñecedes estes trazos? Inconfundibles. Sí, algúns xa, sí, xa sei que algúns xa captastes quen é o artista. Bueno, pois estaremos ali, estaremos onde? Ímonos a Albor a celebrar este día maravilloso, imos á Asociación Cultural Albor ás 8 da tarde, o día mércores 21 de maio, vale? Ali estaremos porque haberá unha actuación musical coa coral Albor, haberá tamén unha sesión de recital, xa sabemos que somos moi partidarios, todos sabedes, somos partidarios do micro aberto, aí onde nos brotan as emocións, e, ademais, haberá unha degustación, unhos petiscos e unhos viñiños para mollar a palabra. Así que un acto que presentarei eu, acompañada do noso queridísimo director Abelino Jácome, que me manda que vos diga isto, que esteades moi atentos este día 21 de maio ás 8, queremos ver ali a todos os da xente do redor e, por suposto, a todos admiradores da xente do redor, co cal ali estaremos en Albor, pois eso, disfrutando de que estamos sempre en Galicia. Un biquiño, amigos. Esperamos vos,